Onte estuven con dous presidentes autonómicos, o de Asturias e o de Castela e León, que nos siguen, igual que os seguimos nos a eles, e que se frotan as mans, pensando, e o que faría eu, pensando que as cousas que non veñan a Galicia, se están buscando no noroeste de España, pois o mellor lles caen a eles. E como eu quero que caigan en Galicia, e hai moitas cousas por aí, en perspectiva, e o que teña que vir, eu propoño esa alianza entre unha administración que intenta ser seria, que cree que a función directiva faise, como acabo de intentar explicar, é un tecido empresarial que eu creo que é un motivo de orgullo. Ás veces non nos paramos a pensar o que temos aquí, as empresas referentes, potentísimas, en España e fora de España. Galicia ten moitísimas oportunidades por diante. A xente nos ve como un lugar estable, como un lugar con seguridade, como un lugar, por suposto, que temos cousas que mellorar, podería aquí, teño un montón de datos, da oficina económica, do que intentamos agilizar en prazos, da importancia da digitalización, todo eso eu xa sei que é mellorable, eu podo dicilo, despois haberá casos concretos que me digan, pois non é así, outros, pois sí, a verdade que se mellorou, pero ao final a mensaxe calé, que non somos alguén que dá neste mundo tan convulso, donde a política dá tan poucas seguridades, onde non se sabe o que va a pasar o mes seguinte, dependendo a quen analices, eu creo que entre todos temos que facer de Galicia un terreno atractivo, donde decir, aquí hai unha administración, no que nos toca a nós, previsible, que dá seguridade, que non é hostil, que non busca chivos expiatorios, un sector empresarial tamén unido. A importancia, e aquí hai moita xente que forma parte dela, de ter interlocutores, os clústeres cos que intentamos traballar para facer os plans directores, eso é fundamental, escoitar e logo decidir. E os esquemas de formación tradicional, os moitísimos recursos públicos que se dedican a iso, eso merece unha volta, necesita unha volta. E as microformacións, é dicir, que as empresas sexan as que te digan que formación necesitan, en que prazos e con que agilidade, para min iso é o futuro. Por tanto, as maneiras estabilizadas de toda a vida de formación non ten ningún sentido que os plantexamentos sexan os mismos que hai 20, 25 anos, porque o mercado de traballo e de actividades das empresas cambiou completamente. Por lo tanto, eso tamén eu lanzo aquí o guante, e xa nos gustaría, porque toda a capacidade que temos para a microformación ahora mesmo estamos dedicando. Ahora, os fondos de emprego veñen moi condicionados por políticas estatales que deberían plantexarse, cambiar e ainda non se cambiaron. E eu tamén pido un apoio para que cambiemos, porque creo que os que dedicamos á microformación se poden facer moitísimas cousas máis.